Nos metieron con las gafitas, entrabas en la simulación, por así decirlo, te grababa, es como una pequeña pizarra, ¿sabes? Como si fuera una pieza de madera simulándolo, y tú con una pistolita, con un gatillito de estos, un mando, por así llamarlo, vas pintando, vas como trabajando y la propia aplicación te comenta más o menos cuánto estás aplicando, en qué parte, si lo estás haciendo bien, muy cerca, muy lejos y tal. Y bueno, bastante educativo, la verdad, sobre todo eso, cuando lo haces en una pieza de verdad, algo se ve, pero no mucho. É a experiencia de Miguel, un estudante de FP da Xunqueira, en Pontevedra, que tivo oportunidade de probar o simulador virtual de barnizado. É un dos resultados do proxecto Future Facing, de nivel internacional, e que ven de celebrar unha xornada no Politécnico de Santiago. Esta supón unha ferramenta moi útil para a ensinanza en formación profesional. Todo o ámbito dos simuladores ten unha aplicación moi importante a través da realidade virtual e aumentada á formación. En este caso, pois, o director o pode trasladar con máis detalle, pero a utilización de simuladores pois, se está extendendo a diferentes sectores e a todos os ámbitos formativos, porque é unha forma moito máis práctica e máis, que está máis cerca da realidade do que se pode tocar e do que se pode facer na aprendizaxe en canto aos diferentes perfis profesionais. Os outros resultados desta iniciativa na que participan entidades como FINSA, ILVA e entes internacionais son unha base de datos de produtos e fabricantes de material e un manual de revestimentos, e que neste caso o proxecto centrouse no sector da madeira e a elaboración de mobiliario, pero serve de exemplo para calquera outro ámbito. A Xunta continúa coa súa aposta por unha FP máis completa e preparada coa implicación empresarial. A colaboración entre centros educativos e empresas é fundamental. E o proxecto de hoxe é unha mostra precisamente desa colaboración en innovación que xunto coa Axencia Galega de Innovación, as empresas e os centros educativos pois, fan produtos que sirven realmente para as empresas e para os centros tamén de formación profesional. Por tanto, todo é gañar.